terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Desde a Asociación Cultural Alexandre Bóveda da Coruña, esta pequena homenaxe a quen é socio de honra desta casa, veciño tamén da cidade da Coruña, Manuel María. A verdade é que cando un pensa nos escritores, en toda aquela xente dedicada á literatura, en distintos xéneros, a figura de Manuel María sobrancea por enriba de todos eles. Decimos, cando falamos dele moitas veces, é o noso poeta nacional. É por iso que nos entendemos que de ben nacidos ser agradecidos e por iso queremos unirnos a esta proposta que nos ven desde moitas amizades de Vilalba para que a Casa da Cultura desa vila pase a chamarse Manuel María. Esta homenaxe miña quere facerse eco de un dos seus libros de poemas máis bonitos, máis entrañables, con esa idea que tanto Manuel quería, de que os nenos e as nenas deste país tivesen libros. Para iso creou Os soños na gaiola, o As rúas do vento ceibe, e este poema que agora vou ler, que titula A fala. O idioma é a chave coa que abrimos o mundo, o salouco máis plebe, o pensar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o marmurio do vento, a palabra de amor. O idioma é o tempo, é a voz dos avós, ese breve ronsel que deixaremos nós. O idioma é un herno, patrimonio do pobo, máxicamente bello, eternamente novo. O idioma é a patria, a esencia máis nosa, a creación común, meirande e poderosa. O idioma é a forza que nos xungue e sostén. Se perdemos a fala non seremos ninguén. O idioma é o amor, o latexo, a verdade, a fonte de a que agroma a máis forte irmandade. Renunciar ao idioma é ser mudo e morrer. Precisamos a lingua se queremos vencer.